No CPI, Cernadas de Castro de Lousame, a titular de Educación, puido coñecer de primeira man varios programas educativos nos que este colexio é un referente a nivel autonómico, como é o caso do programa Edisgal, de Educación Digital, implantado este ano para quinto curso de primaria. Houbo feito de ser centro plurilingüe dende o curso 2016-2017. Na visita, Carmen Pomar tivo tempo tamén para supervisar o resultado das obras levadas a cabo no colexio, que consistiron na construción dunha nova cuberta exterior, cun investimento de algo máis de 124.000 euros, e recoller tamén as principais demandas da comunidade educativa, que se centran agora na construción dun pabillón polideportivo. Estamos tamén a visitar pois a nova cuberta que se fixo no centro e traballando aí nun convenio co Concello de Lousame para poder darlle e dotarlle ao centro dun pabillón que sexa pois de uso múltiple, porque sería un pabillón que poidera utilizar o centro, pero tamén para outros usos da comunidade educativa, non? Entón, estamos aí a piques de pechar ese convenio co Concello que vai a ser moi importante para Lousame e para a súa comarca. Unha actuación que a alcaldesa Teresa Villaverde agradeceu, agardando a que chegue a bo porto o máis axiña posible, dado as necesidades do centro educativo. Tamén me alegra que nos dé a noticia do pabillón, porque é un pabillón que xa compartimos, secundaria, como hai moitos alumnos, utiliza o que está aí ao lado, e entonces a cuberta ten unha necesidade imperiosa de ser cambiada, e ese convenio está aí, unha noticia boa, e esperemos que a principio de ano se poda xa contratar. Con anterioridade, a conselleira visitaba tamén o CEI Felipe de Castro, en Noia, un dos dous colexios da provincia da Coruña nos que o vindeiro ano se vai a cometer unha importante obra de rehabilitación integral enerxética, que incluirá a sustitución de cubertas e carpinterías e actuacións en fachadas e luminarias, entre outras, cun investimento estimado de €500.000. Esta actuación sumarase a outras recentes xa realizadas neste colexio, como foi a construción en colaboración co Concello do pabillón polideportivo, xa en uso.